unha cooperativa leiteira de Negreira que fai todos os procesos do leite, desde alimentar o gando ata despois elaborar o produto. Deste xeito, eles poden observar cousas como que a alimentación repercute no leite. O mellor leite de todo o ano é o da alimentación da herba de primavera. Por ese motivo, eles, en contacto coa Universidade de Santiago, quixeron manter esa alimentación todo o ano a través dun penso que substitúe cando non hai esa herba e que leva semente de liño. Conseguiron un produto que ben o quixeran as grandes multinacionais lácteas. Ten un 18% menos de graxa. Ademais, dentro desa graxa, a parte insaturada medra nun 40%. É un leite que aumenta 4 veces os omega 3 e tamén en 4 veces o ácido linoleico conxugado. Todo isto sen engadir nada, faino a vaca de maneira natural, así que queremos saber como o fixeron. A primavera é a época do ano na que as vacas teñen a herba de máis calidade e máis abundante. Na cooperativa leiteira de Feiraco, en Negreira, analizaron a repercusión desta alimentación no leite e puideron cuantificala. O leite de primavera ten unha composición e un perfil graxo distinto do resto do ano e resulta máis san para os humanos, con máis cantidade de ácidos graxos insaturados cardiosaudables. O equipo investigador da cooperativa deseñou o proxecto Exíodo e puxos a traballar en conseguir manter ese leite todo o ano de forma natural. Buscaron o apoio de grupos investigadores de Química, Medicina e da Aula de Produtos Lácteos da Universidade de Santiago. O resultado é o leite Únicla. É a cousa máis parecida á composición do leite das vacas alimentadas en primavera e é de resaltar o seu baixo contido en grasa de forma natural. Este leite non se desnata, ten menos dun 3% de grasa debido á alimentación das vacas e dentro do perfil de grasas é de resaltar que a porcentaxe de grasas saturadas é moito menor, sobre un 20% menos que unha leite habitual. A porcentaxe de grasas insaturadas aumenta de forma moi importante, un 40% máis que unha leite habitual. Para que as vacas produzan este leite, aliméntanse cunha mestura da forraxe de sempre e un penso novo, especialmente deseñado con ingredientes naturais habituais nos pensos, máis semente de liño, nunha proporción que lles achega os nutrientes semellantes á herba de primavera durante todo o ano. Dentro do perfil graxo saudable deste leite están os ácidos graxos da familia dos omega 3. Son sustancias esenciais que o organismo utiliza, entre outras cousas, para evitar a arteriosclerose, con efectos potenciadores do sistema inmune e pro desenvolvemento do cerebro nos nenos acabados de nacer. Non só é importante recibir os omega 3 e omega 6, senón que estean na relación axeitada, algo que na sociedade occidental, co aumento do consumo de comida industrial, estamos a desequilibrar. Lo óptimo en la nutrición natural, que es lo que queremos conseguir con esta leche, es que se reciba una relación de omega 6 y omega 3 entre 1,1 y 4,1. Pero lo que estamos recibiendo normalmente en la alimentación corriente pues es entre 11, 1 y 31. Y esto produce un aumento de los riesgos de la aterosclerosis y de los procesos de alteración de los vasos y del sistema de salud del individuo. O leite conseguido en Feiraco achega 4 veces máis omega 3 que a un leite normal e colabora no restablecemento do equilibrio dos ácidos graxos na dieta. É moi importante tamén un concepto novo que introducimos en alimentación, aínda que é un concepto antigo entre os especialistas, que é o índice aterogénico. Isto nos permite predecir como contribúe un alimento polas grasas que contén, a eso que poida causar certo daño arterial. En este caso é un 35% menos que unha leite habitual. Con todos estes datos sobre o perfil graxo que achega este leite, un equipo de médicos estudaron a súa repercusión na alimentación infantil humana durante o aleitamento. Como mamíferos, o leite materno é o leite da nosa especie por excelencia, pero unha nai mal alimentada cun exceso de graxas saturadas tamén llas transmite ao fillo lactante. Así que se estudou como repercute o consumo desta leite nas nais durante o embarazo e a lactación.
Observouse que o leite de vaca cunha composición máis saudable permite a nai posibilitar un mellor desenvolvemento do cerebro do bebé e tamén a mellora de funcións como a vista. Optimizando la alimentación del ganado, tenemos un producto que no es suplementado, sino que es biosuplementado, es decir, que lo que recibe la madre es un producto biológico que ella ya está metabolizado por un ser vivo, que la madre recibe los nutrientes de forma natural y se ofrece una leche en mejores condiciones. Tras toda esta investigación multidisciplinar, quedaba por coñecer se o leite era apto para o proceso industrial. Esta parte foi estudada pola Aula de Produtos Lácteos da Universidade de Santiago en Lugo. Alí probaron os procesos industriais de esterilización e transformación do leite en queixo e manteiga. Adaptaron a tecnoloxía ás súas peculiaridades, avaliaron os resultados e as súas calidades sensoriais. Los ácidos grasos insaturados presentan un punto de fusión bajo, es decir, frente a las grasas habituales que se encuentran en la leche, el punto de fusión es más bajo, es decir, que a temperaturas de consumo habituales esta grasa es más líquida, más blanda. Entonces, en los productos lácteos que se hayan elaborado con este tipo de leche, pues nos va a dar también pues unas texturas más blandas, más cremosas y unos sabores más intensos debido precisamente a la presencia de estos ácidos grasos que presentan una intensidad mayor de aroma y de sabor. As manteigas conseguidas son máis doadas de untar de seu, como unha característica natural desa riqueza en ácidos graxos insaturados. As calidades deste leite son moitas e hai que engadirlle a integración de todas as partes da cadea de produción no sector lácteo, desde a alimentación da vaca ata a produción do leite e a súa transformación, reducindo a dependencia foránea dos gandeiros e aumentando o valor engadido do leite.